Máis que balance destes últimos 4 anos, facémolo dos últimos 12 anos. Non creemos que a cidade leva estes últimos 12 anos con máis sombras que luces e con un desgoberno evidente, froito de un desgoberno dos 4 últimos anos de Bugallo, que é un proxecto perdedor, que no 2011 perdía nas urnas, froito dos seus 2 últimos anos dunha xestión económica nefasta para a cidade, que se presenta agora como un proxecto oportunista, porque xa as urnas o castigaron no 2011 e entregaron unha maioría absoluta aquí na cidade de Santiago de Compostela por primeira vez ao Partido Popular. Un Partido Popular que tampouco soubo estar á altura da cidadanía e perdeu a confianza que habían depositado nelos veciños cunha maioría absoluta, protagonizando o goberno da vergonza, non? 4 anos de goberno, unha legislatura con 3 alcaldes, un electo e 2 sustitutos, e é algo que a cidadanía creemos que todavía non olvida en Compostela. Tanto foi así que no ano 2015 pois entregaron en bandeixa de plata a cidade ao goberno de Martiño Noriega, non? Se hai algún responsable de que Martiño sexa o alcalde desta cidade, ese foi o goberno do Partido Popular, non? E estes 4 últimos anos de goberno de Martiño, pois para nós non é un proxecto que nos representa, non é un proxecto que estivera á altura da cidade de Santiago de Compostela, a cidade capital de Galicia. Creemos que se perdeu ese orgullo santiagués durante estes 4 últimos anos de moitas sombras, de moito desgoberno e de moito azar na política local. A Cidadáns preséntase cun proxecto fresco, cun proxecto renovado, cun proxecto de xente que vimos da sociedade civil, profesionais dentro das nosas áreas e que non representamos a vella política de xente que leva toda a súa vida vivindo da política, non? Profesionais que levan máis de 20 anos cada un, suman 86 entre os 3 candidatos dedicados completamente á vida política, non? Nos queremos ter un soplo de aire fresco, somos un equipo de xente profesional que levamos 3 anos traballando arreo, que nos reuníamos despois dos nosos traballos, reflexionábamos sobre que podíamos facer por Santiago de Compostela, nos empezamos a chegar á realidade social, aos veciños, ao tecido empresarial, ao tecido social, a conocer as súas necesidades, para finalmente proxectar un programa para a cidade de Compostela que sexa un fiel reflexo de todo o que recollimos no traballo destes 3 anos e creemos que vai a ser pois un programa feito a medida para Santiago de Compostela, non? O primeiro que faría, desde logo, sería limpar a cidade de Santiago de Compostela e ordenar o concello. Creo que hai moito papel parado ali, creo que fai falta poñer en marcha novos servizos, creo que os servizos que hai que reorganizálos porque algúns non funcionan, como de auga, como de limpeza, como de mobilidade. Bueno, en definitiva, pondríamos o foco nas necesidades reais da cidadanía, na política útil e en cambiar a imaxe que agora mesmo ten Santiago de Compostela, que creemos que é nefasta.